sobre todo se pode ser a volta na casa, que creo que é importante, aínda que ao Compostela non lle valeu, para seguir en competición, unha eliminación, Gus, que foi rocambolesca, absolutamente. Increíble. Foi un partido, non sei se dicir dos de puro playoff, onde o Compostela tivo perdido. Despois, pelexando moito, conseguiu remontar unha remontada épica, espectacular, e acabou no perdendo do xeito máis cruel. Foi realmente un deses partidos pois que para o espectador que o está vendo fai afección, porque foi un partido no que non pudemos sacar a vista da pantalla do ordenador, pero que para un club ten que facer moito dano. Hai que erguerse, cando pasa unha cousa desta, dice, bueno, pois o objetivo chegará a vinir a tempo. É un pau moi duro, evidentemente, sobre todo como se produciu, pero... O primeiro viña cun 1-0 en contra, que é un resultado difícil de levantar, e despois, minuto 30 da primeira metade, acontece isto, que é o gol de Gualda, e pónseche 0-1, tes que marcar 3 goles. E nese intre, o Compostela soubo refacerse. Sí. É que condiciona o que estás dicindo, non? Que veñas con un resultado de 1-0, un equipo que creo que é difícil o a la vez que o leva un tema físico tremendo, un desgaste enorme. Acertou o pulso o Compostela, foi un partido de ida e volta. Este gol lle dá oportunidade de meterse outra vez no partido porque o tiña complicado. E unha segunda parte outra vez de ida e volta que creo que o Compostela fixo o máis difícil e que unha mágoa que se lle escapara ao final. Os lanzamentos de córner nesa parte final da primeira metade, incluso con ese lanzamento ao pau, case marca gol olímpico Remeseiro. Na segunda metade, un gol anulado, eu creo que ben anulado o Alavés B, pero é que a partir de aquí o Compostela arrolou por completo o Alavés, trocou o debuxo táctico de Iago Iglesias, pasou a xogar con liña de 3 defensiva, dous carreiros pois con toda a banda para eles. Tamén é certo, a expulsión de Pereira era o segundo cartón amarelo. Estos árbitros que tamén están a ser examinados miran o moito. Meteu no partido a Santi e a Rubén, e entre os dous xogadores fabricaron a acción do 2-1. O centro de Rubén e ese remate cruzado de Santi, e aí chegou a ofensiva total do Compos. Fixadevos que ocasión de Aitami. En eses minutos acumulou moitísimas. É que foron unha manchea de oportunidades, cada ocasión destas nos levantándonos do asento. Cañotas, non sei, dou ca cabeza contra o teito, porque era increíble como non conseguía marcar o 3-1 o Compos. E no minuto 85 chegou a xogada de Miki, que estaba xogando como lateral, o pase atrás, e a Aitami, que facía o 3-1. Nese momento o Compos estaba clasificado. Minuto, estamos a falar do 84, 85. 85, sí, por aí. Pero o Alavés B pois soubo sacar forzas de onde non as había, quedou con 9 por esta protesta, cartón vermello directo. E aínda así, Iñaki Alonso colleu o central, meteu no de dianteiro centro. Non che queda outra que buscar a épica, e hai unha prolongación e o gol de Héctor Castillo. Isto foi un pouco que lle pasou ao Allas co Tottenham, máis ou menos. Estamos no minuto 92 de partido. E o que acontece no 95 é increíble. Esta oportunidade que falla Meneses, non erguera a bandeira o asistente. Porque non había fora de xogo de Meneses. O gol tería sido válido e así acabou a historia, eu creo que do xeito máis cruel, nun partido increíble dos que fai afección, sen dúbida no que o Compostela non mereceu quedar eliminado. Fastidiados, como no puede ser de otra manera, pero muy orgullosos y con la cabeza levantada de lo que este equipo ha hecho no solo este año, sino el año pasado. La propuesta, cómo lo hace, ya nos han alabado otros entrenadores y otros equipos, y creo que es para irse orgulloso. Meten el 3-2, la jugada siguiente tiene Chechu un remate de cabeza que nos volvía a meter. Fútbol. Este club tarde o temprano va a estar en segunda B, seguro, otra vez, seguro. Estoy convencido. Lo que no sé es si va a ser con Iago Iglesias, eso no lo tengo claro.